Bueno, acabamos de manter outra reunión das moitas dende que empezou a pandemia que levamos mantidas cos representantes da hostelería e do sector turístico en Galicia. E, bueno, creo que neste momento podemos ser un pouco máis optimistas e darnos conta de que a mellor situación epidemiolóxica, con toda a prudencia do mundo e con todas as normas que hai que seguir cumplindo, pero que ten Galicia, comparado con outras comunidades autónomas, nos permite seguir avanzando e nos permite agora mesmo ter unhos horarios de funcionamento e de apertura da hostelería e do ocio en xeral superiores aos de outras comunidades autónomas. Queremos seguir por este camiño, queremos seguir sempre con esa dinámica marcada co representante da hostelería de avanzar, aínda que sexa pouco a pouco, pero nunca dar pasos atrás. Bueno, pois hoxe constatamos que seguimos nesa dinámica e, ao mesmo tempo, seguimos cumprindo ese compromiso de axudar a hostelería polos perxuicios que a evolución da pandemia, sobre todo nos momentos en que está pechado, lles causou. E hoxe constatamos con eles que xa son máis de 110 millóns de euros os que a Xunta de Galicia adicou en axudas directas ao sector da hostelería e ao sector turístico en Galicia, o cal nos sitúa, sin ninguna dúbida, nunha situación punteira no conxunto do Estado, tanto en canto a axudas directas, xa digo, 110 millóns de euros desembolsados, como na situación da pandemia, na situación sanitaria a día de hoxe.